que vos interpretemos unha peza máis. Vos diredes? Non se escoita nada. Está sempre de escoitar. Imos entón casi pechar cunha peza do grupo de gaitas Os Morenos de Lavadores, un grupo clásico e unha peza clásica. É un percorrido clásico pola autoestrada, se nos deixan. De Vigo a Pontevedra dos Morenos.